Pois falamos de fútbol, imos falar do Deportivo, imos falar do Real Madrid, que están afrontando a recta final das súas competicións con obxectivos diferentes. O Real Madrid aínda perseguindo o Barça, que se podría proclamar campeón de Liga esta vindeira fin de semana, simplemente con puntuar. Onte non puido ser porque o Madrid fixo os deberes e gañou no campo do Español por 0-2 con pois unha exhibición para min, un moi bo partido de Vinicius, que volveu a demostrar a súa calidade, tamén o seu mal carácter, eso é certo. E o Deportivo, que sobrevivía ao VAR e a 2 semanas nas que parece pensar, si pensa mal, que alguén non quere que o Deportivo ascenda a primeira división. Despois de penalti inexistente que lle quitou 2 puntos en Burgos, pois esta fin de semana, casi co partido rematado, penalti menos discutible, pero aínda así discutible, en Riazor, con todo o peixe casi vendido. Álvaro Ferllo o parou e o Depor gañaba o Leganés e sigue coas súas opcións intactas de ascenso directo e de meterse en ese playoff de ascenso a primeira a falta de 4 xornadas. Analizaremos nos próximos minutos con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro que queda destas 4 xornadas de Liga. O galla que o Depor sexan 4 e ascenda, senón pois serían 4 xornadas máis, 2 eliminatorias a doble partido para meterse en primeira división. Saudamos ao primeiro dos nosos contertulianos, imos a falar con Fernando Blanco e logo buscamos a San Pedro. Fernando Blanco, que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Que tal? Claro, xa foi o venres, pero a min me dura resaca entre Burgos e o venres pasado. A mí me huele mal en segunda división. A ti non? Pois, sí, a verdade é que pinta moi mal, porque foi por 2 veces a actuación do VAR, xa non do árbitro, senón que actuou o VAR e sempre en contra do Depor. Entón parece como que haxa algo en contra de que non queren que ascenda o Deportivo, porque se ve que na segunda dá moito diñeiro ás televisións, moitos cartos, desplazamentos, e a mellor en primeira, pues, bueno, como xa está o Madrid, o Barça e o Atlético Madrid, ten maior rendimento na segunda. Algo ten que haber, porque non é moi normal que Paso de Burgos se reúne o comité ese se reúne a semana seguinte, dicen que foi un erro, que non era penalti, non lle quitan a tarxeta a Coagliata, nin lle dan os 3 puntos. Veñen aquí outra vez o venres, como ti dís, partido co Leganés, 10 minutos parado por un posible penalti que o árbitro nin ve, que está ali a 2 metros, e outra vez o VAR lle dice que vai a revisalo e pita o penalti. Si que a veces, bueno, hai algún árbitro que contradiza o VAR, que son os mínimos, pero sí que ocorreu, fai 2 semanas, e se mantén no que veu, pero en este caso ocorreu todo o contrario. Fixeron caso ao VAR e outra vez penalti contra o Leganés, sufrimiento, menos mal que Ferllo estuvo inspirado e parou o penalti, pero que, bueno, que podía haber deixado xa prácticamente, dependendo do resultado de hoxe do Almería ao Depor xa fora dos postos de ascenso, que parece ser que é o que pretenden, non? A mí, de verdade, a min, como aficionado, claro, son moi parcial, non? Pero a min, xa o penalti en Burgos que non existiu, me dou moi mala espina. E a actuación do pasado venres, de verdade, é máis penalti si é este do venres que ao de Burgos, pero aínda así, a min me parece que non era para pitar, non? Penso que ningún dos dous. O outro, o de Burgos, choca contra Coagliata, vai con a cabeza para provocalo. Este está de costas Villares, lle vai a man, pero non, un penalti se ten que pitar cando a intención de que lle botas a man ao balón e vas a evitar un gol ou unha entrada forte na área que sepas que efectivamente, co de arriba para que non marco gol, pero estos que están de espalda, igual que o que pita antes, que lle rebota, que está a defensa do Leganés poñendo a barreira e lle vai dun xogador a outro, que aí pita penalti e dixeron que non. O sea, pero ese era máis que o de Zaca, non? Bueno, pero incluso o VAR aí o volve a desautorizar e basta que fora o árbitro a favor para que o VAR lle diga que non, o sea, que máis claro agua, non?
Sí, totalmente. Te digo, a min, evidentemente, son seguidor do Depor e dos hooligans, vamos a decir así, dos que non paso unha, pero me fai pensar moi mal, aínda que quero ser obxectivo, pero me parece, non sei. A ver que opinan dende A mí nunca Castilla. me gustou o VAR, Eu xa, desde o principio que apareceu, dixen que eso era un atraso co fútbol, e me sigo reafirmando no tema. Nunca me gustou, para min estaba ben, que bueno, que con o tema de o chi nun balón, nunha línea que marque se entrou, non entrou, un fora de xogo automático, pues bueno, pero despois o resto non acabo de entendelo. Para min, eu creo que lle van a dar unha volta e incluso, non sei se non o sacarán ou algo ten que facer, porque non pode estar o xogo parado cada partido 12, 14 minutos, ese é un atraso. Non pode ser arbitrario, decir, como dices tú, fora de xogo, se existe a máquina o dice, ou como no tenis, cando a bola vai fora, se hai penalti, pois unha repetición o demostra, se non, pero non pode ser interpretable, porque ou é penalti de verdad ou non o é, evidentemente. A ver aí nos madriles como ven as cousas, porque as ven dende esa altura grande que, bueno, ao mellor hasta o pasan ben coas vicisitudes e as calamidades que lle pasan ao Depor. Fernando San Pedro, que tal? Moi bo día. Moi bo día. cheguei. Sí, bueno, pero eso das alturas, este ano non estamos como para... Bueno, mellor que a nos, estades en primeira, Bueno, home, visto así... Primeira e segundos ata onte con opcións e matemáticas, aínda con opción matemáticas, non vos quixedes, home. Sí, home, sí, pero vamos, que eu entendo que claro, visto así en primeira, peleando por todos os títulos, ano tras ano, o Deportiviño pois aínda non está en primeira, vale, pero a ver, cada un ten, hai que medilo, cada un ten unhas exigencias diferentes e hai que medilo en base a elas, non? Non lle podes pedir ao Deportivo que gane a Champions e non lle podes tolerar ao Madrid que quede do posto cuarto máis para baixo. Pero oístes, Fernando, pero que ainda encima, se non lle deixan, porque o de por estas últimas 2 xornadas, non sei como vestí, pero aquí nos huele un poquinho mal. Mira, visto un pouco desde fora, eu non creo que os árbitros o VAR estén prexudicando o Deportivo máis que a outros equipos, seguramente máis que a algún e menos que a outros. Seguro, o Huesca tamén se queixaba onte, sí. Incluso con as declaracións de Oltra, sí, que non son habituais. Bueno, en primeira pasa o mismo, sei que un día se queixou o Rayo, outro día o Getafe, outro día o Valencia. A ver, hai para todos. Bueno, onte no partido do Madrid, ese amago de expulsión dun xogador do Español que ao final rectificou o árbitro. Non era expulsión de ningunha das maneiras. E bueno, se revisou e ao final pues quedou a cousa en amarilla, que nin amarilla me parecía a min, pero bueno, logo sí, houve outra falta do mesmo xogador de El Hilali, máis merecedora de cartón amarelo, non de vermella, nin tampouco de ninguna maneira, pero sí, un poquinho máis. Entón, bueno, pues compensou desta maneira. Mira, chorar dos árbitros, que o Madrid tamén se queixe, é que me parece de chorón. Está claro que nos han, por lo menos esta temporada, nos perxudicaron máis que nos beneficiaron, por moito que pensen os da outra esquina do mapa, pero non hai que botarlle a culpa de todo o que pasa, nin moitísimo menos. E penso que os demais equipos, sexa o Deportivo, o Ceuta, o Rayo Vallecano, o Friburgo, teñan que botarlle a culpa aos árbitros, porque un día che dan e outro día che quitan. Que o nivel en España é baixo? Pois sí, seguramente, sí. Pero en todas as partes cocen pavas e mira, ampararse en eso de que semana tras semana nos están machacando porque hoxe nos pitaron un penalti o día de tal, nos botaron a este, bueno, vale, ok, pero logo cando te benefician todos calamos a boca, non? Sí, o tema é cando, habría que buscar cando beneficiaron o Depor, pero bueno, eso sería outro debate. Non teño o dato aquí agora, pero destas clasificacións que se ven moitas veces nos medios, non? De como estaría a clasificación da Liga sin
se o VAR fora xusto, se os árbitros non se equivocaran, que tamén me parece un rollo, unha historia, unha cosa moi subjetiva, pero bueno, según de cada medio. Pois, mira, polo menos eu as que vexo, que soen ser, a verdade, nos medios que máis leo, que supone ser o ASE, o Marca, a Voz de Galicia, que salen a veces así tal, e sempre o Madrid debería ter máis puntos, o Barcelona menos, e o Deportivo, se vos fixades, soi ter máis. O sea, debería ter, menos dos que en realidade ten. O sea, que ainda sai beneficiado. A ver, tenemos problemas con el teléfono de Fernando Sampedro, non se escoita ben, vamos a ter que colgar. Socorro, Blanco, socorro. A ver. Os erros desta última semana, destas últimas 2 xornadas, son grandes. Pero é certo tamén que o Deportivo necesita entrar con esa agresividade que, por exemplo, ten o Racing ou o Almería nas últimas 4 xornadas de Liga. A min me parece que eso é o que lle falta ao Deportivo, non, Fernando Blanco? Sí, eu penso que, bueno, en parte o que está dicindo San Pedro de que se queixan, lógico que cando perdes eso que se perjudican é cando tens que protestar. En este caso o Depor non perdeu, pero se ve que, bueno, gracias a parada, pero sí que ten razón no sentido de que se o Depor cando mete o gol, que creo recordar, non sei en que minuto foi o gol do Depor, me parece que foi no 64, sí. No? 64-65, tamén deu Zaca. Si o Depor, a continuación dese gol, en lugar de cerrarse atrás e defender con bloque baixo, como fixo, levou parte do dominio o Leganés, é capaz de meter 2 goles máis, pois seguramente que igual non lle dábamos tanta importancia penal, que non estábamos protestando tanto, pero o que pasa co Depor é o que falamos, que ten unha carencia de gol, mete un e xa se pecha atrás, se cerra, está esperando a ver si nunha contra consigo o segundo, pero claro, que o problema é que en calquer córner, en calquer falta, un tema de balón parado, como así foi, cando lle meteu Juan Cruz e che empata aos 10 minutos, pois claro, che entran os nervios. E que defenden coa vista, Fernando, claro, defenden coa vista. Estás preocupado, entonces que pasa? Que o Deportivo é incapaz de meter unha goleada. Eso sí que no fútbol de hoxe non hai moitos equipos que metan goleadas de 3 ou 4, pero un Leganés que ven con 8 baixas, eu de verdad que creín que lle iba a dar menos traballo, que o Deportivo é sacado o partido con solvencia. A mí me preguntaban a xente pola calle, decía sempre, tranquilo, vai ganar 3-0, vai ganar 3-0. Sí. Pero, mira o traballo que lle costou meter o segundo gracias ao chaval a Noé o do Fabril, o sea que lle complicaron a vida de cuidado, pero claro, ese é o tema. Tives outros equipos que ao mellor, pues bueno, en partidos anteriores que ves o Málaga que che mete 4 fora da casa, o mismo o Racing de Santander, pues bueno, que lle costa, pero que vai sacando os partidos, ¿no? Lle mete outros 4 ao Huesca, a pesar das polémicas arbitrales, como pode haber aquí, pero que o Deportivo non é capaz de pasar de un 0, un 1, 2, 1, o sea, sempre aí está a diferencia, xa comentábamos outro lunes, ¿no? Entre os dous equipos que iban anterior de primeiro, me refero ao Racing Santander ou Almería, que ten o partido pendiente, pero é que os dous equipos lle levan 20 goles a favor aos que mete o Deportivo, o sea que sí, totalmente, tamén lle meten poucos, pero é que non ten eses goleadores arriba, por moito que meta Zaca, Mula, mira, ten que meter o gol Noé, que é un media punta, pero non ten arriba un referente que meta 20 goles como pode ter. Pois mira, o Almería con arriba, o Málaga con Chupe, o Racing de Santander que tenga varios, o Villalibre que apenas xoga e che mete 2 goles, ese é o que non ten o Deportivo. Entón, claro, hai que sufrir, non queda outra. Pois non queda outra. Quedan 4 partidos, 4 finais, nunca mellor ditas, para o ascenso directo, porque moitos
temos medo, e eu me incluo, de que pois coa historia recente o playoff sexa pois de novo un fracaso, non? E o ideal era ascender directamente. Quedan 4 xornadas contra o Cádiz, que nos pode vacunar a lei do sex, non? Lucas Pérez e Manuel Diáquez no banquillo esta fin de semana contra o Cádiz, despois o Andorra en casa, a derradeira saída sería a Valladolid, que aínda que é un equipo en baixa, é un equipo difícil, e máis a estas alturas, porque loita por salir dos postos de abaixo, e se pecharía contra un Las Palmas, que é un dos rivais complicados, aínda que sería en Riazor, pero bueno, como en Riazor tampouco se pechan os partidos, pois tampouco sería moi fácil. Non sei como vedes os dous. Calquera, Bueno, no, iba a decir que o calendario, eu decía sempre que dos rivais que lle tocan, claro, que ahora vendo como está o xogo do Deportivo e o tema de nervios para todos, o equipo está bastante nervioso, igual que o adestrador. Penso que é fiable, o sea, no sentido de que, home, por lógica, pero a veces o fútbol non hai lógica, pero que por lógica ti crees que debía de ganar en Cádiz. O Cádiz leva, me parece que son 17 partidos sin gañar. E 8 na casa, que non gaña na casa de fai 8. Sí, igual que Español, dice sí. San Pedro. Bueno, pois tens que ir a eses partidos, pero o Madrid gañou, o Español lle gañou 0-2, entón o Depor ten que ir a Cádiz. Ahora tiña o central, o Cádiz, xa lesionado para o que resta de temporada, Izán. Ahora se lle lesionou o outro, ou sea, ten que acumulación de tarxetas, está sin centrais. Entonces, bueno, ti dices, bueno, pois hai que ir a gañar a Cádiz, non che queda outra. E despois, eu o partido que máis medio teño é o Andorra, porque o Andorra é dos equipos que máis gana fora da casa. O sea, ese é o partido que lle teño máis medo en Riazor, sabendo que o equipo en Riazor non acaba de convencer, pero despois Valladolid é outro rival asequible que non se xoga nada, que está aí na mitad da tabla e que vai a xogar tranquilo, e ao mellor o partido de Las Palmas incluso xa nin afecta para a clasificación. O que pasa é que, claro, o Depor ten que primeiro esperar a ver como queda hoxe o Almería, porque o tuvo na man, que dependía del solo, pero non o supo aproveitar, perdeu esa segunda plaza. Entonces, bueno, agora vai ser complicado recuperala. San Pedro, a ti quen te preocupa máis dos partidos que lle quedan ao Depor? Pois eu che digo a verdad, si chega con opcións, amigo, que máis respeto me impón é o de Las Palmas, porque vai estar aí xogándose, quen sabe tamén, si o ascenso directo, porque pode gañar tamén o que lle queda, plantarse aí. Pode pasar calquera pode ascender directo. Aquí a segunda é moi imprevisible, e pode pasar. Si As Palmas se xoga algo é o que máis lle temo, sin dúbida, máis co Andorra. Andorra, ao fin e ao cabo, está xa salvado, non vai chegar ao playoff, e bueno, pois virá un pouco máis relaxado de costume. Esperemos que nin veña, que nin faga acto de presencia o seu presidente, o seu impresentable presidente. Pero é o presidente ou hai outro presidente style? Eu creo que hai outro presidente, bueno, non? Como é a historia? O dono presidente, o Piqué das narices. Sí, que ademais sempre protesta e sempre presiona a federación, presiona os árbitros. A ver, sabemos que é un tipo que está por encima do ben e do mal. É superior ao resto da humanidade, tamén debido ao seu alto coeficiente de inteligencia. Pois que fora pa mensa, se quedara ali. Bueno, pues a ver en que queda, pero é certo que o Depor ten 4 finais e ten que polo menos tentar gañarlas todas, porque o resto dos equipos tamén, polo menos esa é a tendencia, están a gañar moitos partidos e o Depor ten que estar á altura se quere sacar proveito. Bueno, voltamos ao Real Madrid e San Pedro, onte se veu a Vinicius, Sí, onte sí, se xogara sempre como a onte, na segunda parte, porque na primeira a verdade que foi unha lata de partidos, pero bueno, na segunda parte o Español baixou un pouco o pistón, o Madrid o subiu, bueno, Vinicius se erixiu en estrela. Non facía falta gañar onte, total, estamos retrasando o inevitable. Bueno, ya estamos chorando. No, chorando non, eso non é chorar. A ver, si os xogadores
e os aficionados tamén, non se pode negar, nos fai certo chiste, xa non digo ilusión, porque ilusión ninguna, pero chiste sí, pois fastidiar un pouquiño Barcelona e que non nin facerlles pasillo, que por min non se lles faría, por moito que foran campeóns, nin que cha ganen nas túas narices o domingo que ven, que eso me fastidia máis que facerlles o pasillo, fíjate ben. Preferiría que hubieran ganado antes que non que empaten. O domingo echa restregan pola cara. A ver, Bueno, como vai ser eso? Porque o partido xógase o domingo que ven. Pois vai ser da mesma maneira que cando nos ganaron a final da Supercopa hai un par de meses. Pero se gaña o Barça, ao marchar o Real Madrid ten que facer o pasillo. No, acabou o partido, xa está. Non se lle entrega o trofeo aí. A ver, ti que dis, Blanco, ti que dis? Que lle fagan o pasillo se gaña, non? O pasillo non é despois de que acaba, é antes. Entonces, claro. Ten que facerlo antes. Claro, pois se lle entregan o trofeo. Pero antes non pode porque xa quedou resolto. Pero antes non pode porque o Barça ata que lle gañe o Madrid non vai ser campeón de Liga. Se gaña o Madrid, pois quedarán 3 jornadas, se levarán 8 puntos de ventaxa. Claro. Que bueno. É igual, queda como un señor. Lle fai o pasillo, non pasa nada. Claro. Que pasa? Bueno, pero mira, o pasillo eu personalmente yo faría a calquera equipo do mundo, menos a este. Claro. Ni a Andorra tampouco, non? Hasta o Atlético Madrid, fíjate ben. Te vas coitar Óscar Romero, noso compañero, que é colchoneiro, e se vai disgustar, E ademais colchoneiro desos como os do Depor, pupas, que o pasa mal, non? Que colchoneiro rabudo. Bueno. Un saludo, Óscar, que te queremos moito. Estará Mbappé para ese partido ou non? Pois, sinceramente me da igual. Está pensando no Mundial, leva xa meses pensando no Mundial, como varios máis da plantilla, incluído Vinicius, por moito que onte destapara o tarro das esencias, están pensando no Mundial. Eu creo que xoga moito mellor Vinicius sin él, Mira, eso, a ver, eu non acabo de entender. Por qué? Porque ocupan a mesma posición. Non van para él. Ocupan a mesma posición, quizás. Mbappé xogaba pola esquerda, Vinicius xogaba pola esquerda. A ver, como sí, aficionado pouco entendido de fútbol. Chegou Madrid, Mbappé está máis en funcións dianteiro centro, falso 9, chamado como queirades, que outra cousa, igual que facía no PSG nos últimos tempos. Mbappé fai anos que non xoga de extremo puro. Me chamou a atención as declaracións de Arbeloa onte, que dixo que se non están todos implicados que é imposible gañar. O dirá porque él anda por aí que a noiva de viaxe. Sí, tamén. Pode ser, non sei. A min eso, aí xa, sin querer entrar demasiado no terreo persoal, non sei, pero esta reacción me parece un montaxe a todas luces, pero bueno, en fin. Bueno, pero eso é outra historia, non? Pero, sí, a ver, esa é outra historia. A vos parecevos, lle pregunto a Blanco como adestador, non? É dicir, ata que punto, por exemplo, se un equipo anda con problemas, non se pode ir de escapada ou ter a súa vida, que afecta a concentración? Neste caso, depende, claro, que tipo de saídas faga, non? Se vai por aí pola noite, pero se unha persoa se vai coa súa parella, un xogador, non sei, pois de un viaxe pequeno, mentras sexa un viaxe tranquilo, mellor se van despois de turismo, sin salir de noite, eso afecta realmente a concentración para afrontar a temporada? Penso que sí, pero, penso que pode afectar incluso aos xogadores, é un exemplo para incluso os que pasan da canteira, non? Ti si ves que un referente, un das figuras que costou un montón de millóns, xoga o teu equipo, ti te vas de viaxe a Italia ca moza ou a Miami, pois, bueno, eles dirán, pois mira, vaya exemplo, pois eu cando tal, pois fago o mismo, cando este lesionado, non teño que ir convocado, me vou tamén de viaxe, cando... Pero que se marchou na mesma xornada, decir, a fin de semana se marchou. Claro, bueno, normalmente entonces tens que estar arropando o equipo. Eu teño visto a Sergio Ramos, outros xogadores carismáticos que estando xogándose moito o equipo, o mismo no Barça ou no Atlético de Madrid, e viaxan co equipo lesionados, cuidado.
Entonces, bueno, sempre é necesario telos no vestuario. Vexo aquí a nivel de no Deportivo, que seguramente que non tiña que haber ido, vexo a Mella con un cruzado con dúas muletas e o primeiro que salta ao campo. Non debería, non. Claro, igual ese xa se pasa, pero quero dicirche que sempre é bon que estés aí en estes momentos complicados co que te estás xogando, porque de momento o Barça non ganou a Liga, porque se me dices, oye, lle leva 15 puntos, xa se proclamou campeón, nós xa non pintamos nada, pois bueno, pois moitos empezan a desaparecer e se van de vacacións, ou a outros lle dan descanso para que se recupere e este ben para o Mundial, pero en este caso non é así. Entonces eu penso que tiña que estar aí co equipo, estar todos unha piña hasta o final, mentras haya posibilidades de estar co equipo. E aí estou totalmente de acordo. Sí, no, eu pensaba que se marchaba por a semana non no propio día de partido, lógico que este, aínda que non vaya nin convocado. Aí estou de acordo tamén con vos, pero de todos modos, isto abre o pode abrir para os malpensados ou para os benpensados tamén como unha guerra ou un problema Arbeloa-Mbappé, tendo en conta o peso de Mbappé no equipo e que Arbeloa ao mellor non sigue como adestrador. Como vedes vos o futuro inmediato? A ver, non sei, pero Arbeloa non vai seguir, non? Mira, aquí decimos, entre os aficionados do Madrid, decimos que si queremos divertirnos o ano que ven, que veña Mou, e Arbeloa sexa o seu segundo. Igual que no seu día foi Caranca. Pero Caranca ten o carisma de unha cucaracha. Bueno, xa estamos. Señor Caranca, benvido ao Club de Afectados e Aludidos. É simplemente que é un tío que non ten carisma ningún. Arbeloa, sí. Podías ter dito, pois, o carisma dunha formiga, pero dunha cucaracha queda como peor, non? Pois dunha formiga, dá igual, non é... Foi o primeiro que se me ocurriu. Xa. E menos mal que era Caranca, se chega a ser un do Barça. Bueno, si queremos tomarnos a tempada en serio, pois entón fará falta outro tipo de gestor. Non sei quen pode ser. A min Deschamps non me cae especialmente ben. No, por favor. Pero pode ser un gran entrenador. Bueno, porque non? A mí non me gusta. Me cae moi ben, pero teño certas dúbidas sobre Klopp. A ver, outro día, fixándonos así na súa trayectoria, estivo 7 anos no Dortmund, 9 no Liverpool, pero que ata que levaba 3 ou 4 non gañou nada. Estivo o equipo, digamos, os equipos en construcción. Aquí con esta exigencia inmediata non sei si Klopp, ademais con xogadores que non van ser elegidos por él, quitando un ou dous, si ao final ven e decide el que hai que traer a fulanito ou menganito, non sei o que pode dar de sí. É que é todo unha incógnita. O primeiro vai ser saber quen vai ser o adestrador, e despois as posibles baixas e altas, e a partir de aí poderemos empezar a especular, porque todos son especulacións, sobre o que pode ocurrir, as aspiracións e a actitude, sobre todo a actitude de privadonas que tivo, non vou personalizar, que tivo o equipo en xeral o ano pasado e este. Todos sabemos quenes son, ou cada un ten a súa idea, por moito que eles digan que non. Ainda onte vin un momentiño dunha entrevista con Camavinga que concedeu en Francia, creo que era outro exxogador francés do Truel, pode ser. Pode ser. Ou Durant, non me acordo moi ben. Bueno, unha entrevista para un medio francés, falando da súa expulsión contra o Bayern de Múnich, e a vez que pedía perdón se xustificaba con sobradez. Señor Camavinga, esa non é a actitude. Que sí, que logo se sentiu moi arropado polo vestiario, tal, os compañeiros, pero claro, a vez tivo que borrar as súas redes sociais porque lles afecta moito todo o hate que como se di ahora, non? O hate que reciben cando fan un mal partido ou toman unha mala decisión.
bueno, a ver, eso vai no soldo, todos eles o saben e nós o sabemos. Bueno, eles o saben cando queren, é porque queren. Pero en conclusión, para non enrollarme máis, esa actitude de primadonas, de divos, hai que deixala atrás. Parece que con Vinicius, que era o máis controvertido, se van dando pequenos pasiños ao longo desta temporada, moito mellor dende que chegou Arbeloa que con Xabi Alonso. De feito, un dato que eu son moi amigo dos datos, pois mira, no que levamos de 2026, 4 meses terminados, despois de Harry Kane, o xogador que máis goles leva no ano natural 2026, non na tempada, é Vinicius. Bueno, sumando todas as competicións, bueno, sumando Champions, Liga un brote local, verde, un brote verde. E Copa. Non, o sea que, bueno, non está mal, a verdade. Números cantan. Que decías, Blanco? Que non yo diga, sino... No, claro. No. Igual non o sabe. Sabe, si o sabemos nós, o sabe el de sobra. Bueno, de sobra, sí. Rematamos con Blanco, así moi rapidamente, que ahora sí que vamos mal de tempo. A quen ves no banco do Real Madrid a tempada que ven? Arbeloa creo que non, non? No, eu vexo a Klopp, porque xa están negociando aí, porque hai moita xente que non quere Mourinho, non están de acordo, a pesar de como xa estuvo aí, pero que o ben, incluso hai quen falaba de que viñera Mourinho e de segundo Arbeloa, porque se levan fenomenal, pero penso que ahora mismo... Divertido sería, é o que decía, divertido sería. Igual, tampouco Florentino quere moito show co tema de Mourinho, e penso que ao final falaron incluso do tema de que podía vir Scaloni, pero non me parece a min que Scaloni veña para o Madrid. Para o Madrid, non. Pero eu creo que ahora, estando ademais no paro, que non hai que pagar indemnización ninguna, tampouco a ningún club, creo que o xogador, o sea, o adestrador idóneo ahora mismo sería Klopp, porque teñen que coller un perfil serio, un pouco como Ancelotti, que domine un pouco o vestuario, que sempre o falamos que non é doado, hai moita figura, hai moita xente que estamos vendo ahora que a Arbeloa non o respetan para nada, ten que mirar de a canteira, porque se vemos a alineación que presentou co Español, pois máis ou menos, o sea, ten que ir mirando e tirar dos seus, porque son os que ahora mismo, digamos, lle fan un pouco de caso. Entonces, aí o que se necesita ahora xa non é mandura, porque eso xa non se leva. O sea, eu é que onte estuve con Luis de la Fuente, que veu aquí a Coruña por un tema dun convenio con unha tenda de roupa de Pulpo, dice que eso de bandura... a selección española. Ese xa non se leva o látigo, non? Entonces, tens que tratalos a veces con moito cariño, aínda que non sexa o teu carácter, pero penso que manexar un vestuario dese nivel non é fácil, non? Entonces, creo que se non aparece outro, falan de que ao mellor esperan o tema do Mundial e algún seleccionador, adestrador que destaque, que poda contactar co Madrid de algunha selección. Entonces, bueno, pero se vemos antes do tema da alineación co Español, e que tuvo que recurrir a Fran García, Pitar, o tema de xogou Brahim, Gonzalo García, Palacios, eso non é o Real Madrid. Con todos os respetos, eu quero que conten a canteira, pero que teñan que xogar cando teñen que xogar, non para facer aí apaños. Eso que, como decía, faláramos o luns pasado de que se o Atlético de Madrid, creo que dixo San Pedro, que xa lle deixaba gañar ao Barça, pois hemos acertado que dixemos que o Español era filial e tamén lle deixou ganar ao Madrid. Para que non celebre o Barça o título, O título, bueno, a ver en que queda esta fin de semana. Vai ser pois un clásico con morbo. Vamos a deixalo aquí e a ver si, bueno, como se desvela e como se desenvolve a xornada desta fin de semana para o Depor e para o Real Madrid, que bueno, vai ser unha nova xornada apaixonante. Fernando Blanco, Fernando San Pedro, grazas. Gracias a vos, un placer. Un placer a vos, gracias. Hasta semana. Hasta logo.